O Benegá, de Boiro, Menaseará, Osirmás, José, Emasimino, Somoza, Piñeiro, no día da Galiza Mártir. Os seus nomes escribiránse na rotonda de cima de vila. O 17 de agosto, día da Galiza Mártir, a rotonda de cima de vila en Boiro acollerá unha homenaxe a dous veciños da vila que foron represaliados e asasinados por defender a liberdade. Trátase dos irmás Xosé e Maximino Somoza Piñeiro, de 24 e 22 anos, veciños de Escarabote. O acto vaise realizar ás 9 da tarde. Que queremos dende aquí, dende o BNG, facer un chamamento a toda a veciñanza para que o 17 de agosto ás 9 se achegue aquí, ás 9 da noite, se achegue aquí a esta rotonda para participar desa homenaxe que se fai, como digo, cada ano a un represaliado ou a un mártir daqui do concello. É de xustiza que toda a veciñanza saiba e lle poña nome e lle poña rostro a esas persoas que asesinaron precisamente por defender uns ideais e por defender a liberdade. Este ano os homenaxeados son dous veciños de Escarabote, que ademais son irmáns, José e Maximino Somoza, e dos que nos vai a falar agora Deira. Os nacionalistas queren facer xustiza e non deixar o esquecemento a veciños de Boiro que foron asasinados por motivos políticos ou de pensamento, ou igual que o ano pasado se homenaxeaba a Brixida Muñiz. Vamos a dedicarlo a dous irmáns de Escarabote que foron tamén vilmente asesinados e, bueno, os seus restos repousan no cementerio de Taragoña porque daquela non deixaron precisamente que os seus restos viñeran para Escarabote e, bueno, están avisadas as familias e queremos, pois, que os seus nomes que naqueles tempos non deixaron que os seus nomes figuraran en ninguna parte, pois van a ser gravados precisamente nestas columnas daqui da rotonda de cima de vila, porque son nomes que deben quedar na historia, porque foron persoas que defenderon a nosa convivencia, porque foron persoas que merecen o noso respeto, o noso recordo, e os seus nomes non poden quedar agochados. Dende o BNG recollen as palabras que onte pronunciaban a pobra Luis Bará, as homenaxes siguen a ser importantes. Siguen a ser moi importantes, mentras non haxe esa condena oficial. Siguen a ser moi importantes porque, a parte da cacería humana, a parte da represalia que houve dos mortos, que houve en defender a democracia, que funcionando ben ou mal había entón, a parte deses mortos hai outras grande cantidade de desaparecidos e de víctimas, que son a xente que seguiu viva, pero que son os familiares daqueles mortos, os veciños, ou xente que despois acabou ou toleando, ou suicidándose, ou vivindo o resto das súas vidas amargadas. Por eso é importantísimo, e dentro do BNG, seguimos a facelo en todas as partes do país, convidar a xente a mobilizar as conciencias da xente que goberna no Estado para que, de unha vez por todas, se peche ese escuro, ese lamentable episodio que temos. Así convidan a toda a veciñanza a participar de este acto que se vai realizar en Boiro.